A Asociación Amas de Casa de Ribeira xa ten todo preparado para festexar o Nadal cun completo programa de actividades nas que todas as familias poderán desfrutar do espírito navideño por todo o alto. Un dos pratos fortes será o Festival de Nadal, que se celebrará o sábado 27 de decembro no novo Auditorio Municipal, a partir das 7 da tarde. O folclore galego será o gran protagonista, con actuacións de pandeireta, canto tradicional e baile social a cargo das silbalbeiras de Corrubedo, as garridiñas de Castiñeiras e o taller Alecrim. A entrada será gratuita ata completar o aforo e as portas abriranse ás 7:15 da tarde. Nesta ocasión, nos van a deleitar con folclore tradicional galego e van a ser a través de tres asociacións, como son as silbareiras, que son as cantareiras de Corrubedo, as garridiñas, que son de Castiñeiras, e tamén o taller Alecrim, que nos deleitará cos seus bailes tradicionais. Dende a entidade, a súa presidenta, Puri Cores, destacou o compromiso das amas de casa cos veciños e veciñas de Ribeira, cunha ampla oferta de actividades ao longo do ano. Por min, personalmente, como por as miñas compañeras, que todas teñen un espírito de solidaridade, de axuda e de compromiso tanto coa asociación como cos veciños de Ribeira, que é o noso cometido entre todos, a parte de nosas socias, que son o valor máis grande que temos dentro da asociación. A solidariedade tamén terá un papel destacado nestas datas. O Club de Lectura da Asociación organiza unha feira de libros usados a beneficio da Asociación de Cáncer Infantil e Xuvenil de Galicia, a ASANOG. Será os días 22 e 29 de decembro, na Praza do Concello, en horario de 5 a 8 da tarde. Que este luns, día 22, de 17 a 20 horas, vai a ter na Praza do Concello por parte do Club da Lectura, que tamén ten amas de casa, e que leva un pouco miña compañeira Juana Ermitas, vicepresidenta tamén da asociación, un acto solidario de intercambio de libros usados, un pouco club de lectura, un pouco donacións e todo eso, como dixo a señora concelleira, a favor de ASANOG, unha asociación implicada, e estas asociacións non só polos temas que levan todas en xeral, sino porque as axudas que lle dan ás familias que teñen algunha persoa enferma, algún cativo, algún xoven, axudas a nivel psicológico, a nivel estancia, a nivel moitas cousas, e penso que eso hai no que apoiar. E pensando nos máis pequenos, os Reis Magos farán unha visita moi especial ao local das amas de casa o domingo 4 de xaneiro, entre as 6 e as 8 da tarde, para saudar a rapazada e repartir doces. Ademais, nesta ocasión, as amas de casa tamén van a ter a visita tradicional dos Reis Magos ás amas de casa, que será o 4 de xaneiro entre as 6 e as 8 da tarde. E dentro de toda esa actividade cultural que veñen desarrollando ao largo destes anos, e quero agradecer no nome como concelleira de Cultura a presidenta Puri Cores e, como non, a Juana Ermitas tamén, que están na directiva, de toda esa labor que fan en prol da cultura. Un Nadal cheo de cultura, tradición e solidariedade da man da Asociación Amas de Casa de Ribeira.